que tal, bos días permítame comezar eh, desde o grupo de marea condenando o último crime machista acontecido en foz e descuberto onte e eh, mandarnos a nosa solidaridade coa familia e, amigo, e cos amigos de mina nene franco unha demostración máis de que estamos nunha situación de emerxencia feminista que non cesa aínda que ás veces as preocupacións parece que señan outras miren, onte asistimos a un debate televisivo a unha sucesión de promesas electorais incumpridas, tanto na esquerda como na dereita. Promesas que non se realizaron hasta agora e que todo o mundo lle sona, non? E a pregunta é que razón hai para crelos se si hasta agora non fixeron aquilo que podían facer. Vimos as forzas progresistas incapaces de recoñecer que estamos ante unha repetición electoral por culpa delas no seu conxunto e que, polo tanto, eh, ante esa falta de recoñecemento e de emenda, foron seguramente incapaces de calmar o enfado do conxunto da cidadanía progresista do noso país e do conxunto do estado eu particularmente confeso e es estar decepcionado por esa situación desde logo desde marea pensamos que aproveitarían esa oportunidade para lanzar unha mensaxe clara dun espazo de traballo cooperativo no espacio progresista e o que vimos foi todo o contrario un espectáculo máis ben pouco edificante decepcionante e que avanta un novo bloqueo por parte das forzas progresistas E miren, pola dereita, na nosa opinión, houbo un claro gañador, eh, que foi Vox. Eh, e foi gañador gracias a unha repetición electoral propiciada polo bloque progresista, que propiciou que puidesen estar eh, xentes como Santiago Abascal en prime time en todas as televisións lanzando as súas soflamas machistas, as súas soflamas xenófobas as súas soflamas antiautonomistas e, polo tanto, antigalegas, en definitiva, eh, santiago abascal en prime time co seu fascismo 2.0 propiciado por unha repetición electoral, creo que iso deberá de facernos reflexionar a todas e todos, e ademais branqueado por unhas dereitas que o homologan como unha forza política máis, unha verdadeira anomalía política con relación ao que sucede en toda europa foi lamentable que onte ninguén lle parase os pés a Bascal cando dixo que a lei contra a violencia de xénero non valía para protexer as mulleres ante a emerxencia feminista que estamos a vivir, foi lamentable tamén que ninguén se ocupase en serio e de forma valente de facer propostas de cambio de modelo industrial e enerxético ante a emerxencia climática que estamos a vivir e tamén foi bastante triste que as forzas de esquerdas, as forzas que se din progresistas, pasasen de puntillas sobre aspectos clave nas políticas progresistas para combater a emerxencia social como é unha tributación xusta que non beneficia os ricos. Para nos isto cheira a bloqueo, non? E, polo tanto, nos pensamos que foi onde unha oportunidade perdida e xa desaviso aviso que se volve a haber bloqueo vamos a considerar seriamente en presentarnos as eleccións xerais para poñer sentidinho na política española. Miren, eh, onte o Partido Socialista presionou para que o debate fose onte e non hoxe, eh, porque hoxe salían os datos do paro. E miren, os datos do paro devolvenos a realidade. E a realidade é que sobe o paro en España un 3,2% e é que en Galicia sobe un 4,66%. É o 50% máis aumenta que na media española. Eso sí, aumenta a afiliación á Seguridade Social. E por que aumenta a afiliación? Pola dictadura da precariedade laboral instaurada polo partido popular e polo partido socialista coas súas reformas laborais, que levan a que sectores como na educación se despide os profesores na temporada estival e se lles volva contratar na temporada de inverno, igual que se fai nas grandes superficies co repoñedores e as repoñedoras de artigos que se es despiden a fin de semana e se desvolve a contratar despois os días de semana, algo que é posible gracias á reforma laboral e a precariedade elevada ao grado extremo, elevado un sector como educativo, que provoca estas paradoxas, non? E esta é a situación que temos hoxendía. Ben, cales son as consecuencias para Galicia dos datos do paro? En primeiro lugar, que esta dictadura da precariedade laboral propiciada polo Partido Popular e o Partido Socialista e que non ten visos de solucionarse polo que vimos onte no debate, castiga ao noso profesorado particularmente, pero tamén ao resto dos sectores, nos que é posible unha contratación que, desde logo, ten carácter fraudulento, por máis que estea recollido así na reforma laboral e no Estatuto dos Traballadores. E, en segundo lugar, que o paro sobe en Galicia, o 50% máis, que no conxunto do estado. E mentres isto pasa, Feijó e denunciámolo varias veces sin que o propio Partido Popular nos levase a contraria, Feijó deixou de gastar entre 2011 e 2018 945 millóns de euros presupostados para políticas activas de emprego. Fai falta ou non fai falta loitar contra o desemprego mediante políticas activas que impliquen investimentos? Claro que fai falta, e aquí temos os datos, unha vez máis A única fábrica que funciona ben na Galicia de Feijó é a fábrica do paro. E a pesar disto, se deixan os cartos sin gastar e se orzamentan poucos recursos para poder combater esta situación. Ben, nós non queremos mirar para outro lado, así que para a semana que vén, imos poñer eh, na xenda política deste Parlamento a Feijó fronte ao seu propio espello. Miren, a pregunta que lle dirixiremos, que saben que ahora non temos todas as sesións parlamentarias a oportunidade de facelo, é coa subida do paro de hoxe, se afejolle sobran os cartos para andar regalandolle os os ricos. Así de claro. A anunciada e cacarexada rebaixa de impostos son realmente rebaixas de impostos que son regalos fiscais para os máis ricos. E, mentras iso, o os nosos nenos e nenas non teñen guarderías públicas, a xente moza ten que emigrar porque non ten traballo aquí, os nosos maiores e as nosas maiores non teñen residencias a terceira idade, teñen que vir os empresarios a construírnolas. Que clase de político é este? que lle regala os cartos aos ricos mentres non hai para o conxunto da poboación satisfacer as necesidades básicas? Ben, nos queremos resposta a estas preguntas e, polo tanto, esa será a que lle formulemos ao presidente da Xunta de Galicia. Segunda cuestión, derivada da anterior, se o señor Núñez non sabe en que gastar os cartos, nos queremos que hai mellores cousas que facer en vez de eh, regalarlle aos ricos. E por esa razón, a moción que presentamos esta semana ten que ver sobre cales deberían de ser as prioridades de investimento social para atender as emerxencias e feministas. Hai moito en que investir para promover realmente a igualdade entre mulleres e homes. A fenda salarial do 29%, a temporalidade do 70% das muller en relación aos homes, a imposibilidade de conciliación, etcétera, todo iso require investimento. Nós facemos propostas en positivo para gastar eses cartos que Feijóo quere deixarlos nos petos dos máis ricos. Ben, eh... Hay outra cuestión tamén relacionada con isto, que é a que queremos traer e que cremos que ademais que é a gran medida política que se vai debater a semana que vén no Parlamento. Queremos poñer ao Partido Socialista e ao Partido Popular fronte ao espello en materia de financiamento autonómico en situacións de interinidade. E por iso lles anuncio que debateremos a proposición de reforma da Lei do Goberno de España. Con que finalidade coa finalidade de que un goberno en funcións poida adoptar as decisións oportunas para que o réxime de financiamento das comunidades autónomas funcione con normalidade. O que non é normal é o que levamos vivindo en Galicia e no conxunto do estado durante estes últimos meses. A chantaxe entre o Partido Socialista e o Partido Popular, en función de quen goberne en cada momento, agora o PSOE e antes con Montoro no ano 2018 co Partido Popular, a chantaxe de que non se van a pagar as nóminas, de que non se vai atender aos enfermos, de que non vai haber diñeiro para os dependentes, porque hai un goberno en funcións. Pois moi ben, o estado non pode quedar condicionado O estado das autonomías non pode quedar bloqueado porque esteamos en gobernos en funcións que cada vez son máis frecuentes, non solamente en España, senón tamén no conxunto dos países da Unión Europea. Isto é unha situación frecuente e, polo tanto, temos que darlle unha solución estructural, non partidaria. O que vimos por parte do Partido Socialista nos últimos meses foi bochornoso primeiro, a chantaxe para que houbese goberno, porque, se non, non había cartos para as comunidades autónomas, logo, supostamente, un informe emitido de palabra negativo sobre esa posibilidade de financiar sobre aqueles recursos insuficientes, logo, aparición a última hora do remedio para unha parte deses cartos cando xa se viu que estamos en campaña electoral -están xogando con nos, pero ¿que se pensan, que somos parvos?, pois pues non o somos, e a cidadanía galega creo que terá eso en conta á hora de votar, tanto por parte do partido socialista como por parte do partido popular, que pretendeu asustar-, Aos máis vulnerables da sociedade dicindo que non había cartos nin para os hospitais, nin para as residencias. Claro que os hai, e claro que hai recursos. E nós queremos achegar aquí un debate para unha solución estructural que beneficie a todos por igual. É dicir, que seña que enseña que en promove o bloqueo ou a situación de goberno en funcións, que a, a solución seña a mesma. Solución estructural, que o estado das autonomías funcione. E para iso é necesario unha reforma da lei do goberno de España. E iso que nos traemos aquí para un debate que permita seguir funcionando a autonomía galega en caso de que no Estado non se poñan de acordo. Finalmente, e a diferencia do que aconteceu onte nese debate a circo, onde a emergencia climática eh, xa pasou de moda para en marea, o noso compromiso ambiental é inequívoco e, ademais, é constante. Por iso traemos a debate a proposta sobre a realización polo goberno galego de auditorías ambientais en toda a administración pública autonómica, organismos autónomos, entes públicos, organismos adscritos, así como a verificación do grau de cumprimento do regulamento europeo de 2009 da decisión do 2009 número 61 tamén en materia de eficiencia enerxética e loita contra o cambio climático por parte das administracións públicas. Nós somos conscientes de que as primeiras que teñen que dar exemplo son as administracións públicas. E moito nos tememos de que agora non se está facendo. Se vendeu a bombo e platillo a reforma do edificio de San Caetano para ser máis eficiente, pero isto requiere unha auditoría ambiental de todo o sector público autonómico, e iso o que queremos promover, que realmente nós empecemos dando exemplo ao conxunto da sociedade desde o público, eh, en, en definitiva, medidas que estas todas que lles presentamos que permiten loitar e atender as emerxencias feministas, social e eh, ambiental do noso país hai dúas cuestións máis eh, que se produciron tamén nesta xunta de voceiros, a primeira delas ten que ver coa comparecencia da conselleira de benestar, e que comparece presionada e forzada eh por unha petición unánime de toda a oposición para dar conta de da situación das residencias da terceira idade no noso país. Como saben, hai unhas denuncias eh acuciantes nos últimos tempos sobre precarización eh das condicións de traballo, sobre saturación da carga de traballo dos traballadores e das traballadoras nas residencias da terceira idade, e por lo tanto é necesario atender esa situación e resolvéla. Eh, Por lo tanto, todos pedimos esa comparecencia e se viu forzada, e así pediu tamén a súa comparecencia como consecuencia eh, desta petición que fixemos acumulada eh, para o vindeiro Pleno. Nos xa destacaremos dúas cousas. En primeiro lugar, a necesidade de incremento dos orzamentos no ano 2020, e así irá na nosa proposta de contas para que o persoal seña suficiente e, polo tanto, a carga de traballo seña razonable, e, en segundo lugar, eh, aumentar as inspeccións sobre os abusos que están producindo con relación ás traballadoras e aos traballadores nestas residencias. Finalmente, eh, o grupo de Marea eh, propuña xunto co BNH a creación dunha comisión de estudo unha comisión non permanente sobre eh, como facer fronte á emerxencia que está ocasionando eh, os danos do xabaril no medio rural galego isto é algo que implica eh, os labregos, os gandeiros que implica cazadores pero que tamén nos implica a toda a sociedade como consecuencia do peligro para a circulación que supón a aparición inopinada eh, dos animais nas vías e que causan accidentes a veces con consecuencias dramáticas Pois ben, o Partido Popular decidiu non acceder á creación desta comisión de estudo estudio, porque, según dicen eles, xa o están eles amañando de outra maneira en sede gubernativa. Nos pensábamos que a chega de todas as forzas políticas podría ser positiva, como intentamos facer na Comisión de Sanidade para o Estudio contra os Recortes eh, e a privatización do sistema sanitario, como fixemos cando foi da cuestión dos lumes forestais. Pero se ve que o Partido Popular teme o debate parlamentario, se ve que o Partido Popular teme as iniciativas, mesmo nun tema que non debía resultar polémico, como o caso do Xavaril, e, polo tanto, preferiu quedar eh, circunscrito a sú propio ámbito gubernativo, así que temos que esperar a mellor ocasión ou a mellor goberno que será da partido no que ven.